En este momento o sector naval, es decir, está peor que fai un ano, es decir, vimos analizando cal é o número de traballadores e a carga de traballo e o volumen de emprego que estaban xerando os estaleiros da ría de Vigo. Entón, comprobamos que neste momento, pues, comparado co ano 2015, pues, hai aproximadamente sobre 400 traballadores menos. E o futuro que nos queda para este 2016, pues, básicamente, é un futuro bastante negro, ¿no? Bastante negro no sentido de que os dous estaleiros que podían xenerar máis postos de traballo, que era o caso de Vulcano e o caso de Barreras, pois no caso de Vulcano, pois prácticamente non hai ningunha contratación, aínda que por parte da Xunta pois anuncia de que hai posibles e hai contactos con algúns estaleiros, perdón, con algúns armadores, pero que non hai ningunha carga de traballo. E no caso de Barreras, pois, como sabedes, está a punto de entregarse xa o tema do flotel de Pemes, se rematará agora a finales de verán e, bueno, entendemos tamén que unha vez que se vaya eso, pois tamén habrá sobre 300, 400 traballadores que se irán para a rúa, non? Eso significa que na ría de Vigo, que é un sector naval, a finales de verán nos podemos atopar a casa menos de 1000 traballadores, 1000 postos de traballo, tanto directos como indirectos, co cal entendemos que, tal e como se anuncia por parte da Xunta de Galicia, de que realmente o sector naval está vivo, o que vemos é que o sector naval pouco a pouco está esmorecendo, non? Entón, o motivo da reunión hoxe con grupos parlamentares é, primeiro, alertar desta situación, e entendemos que nestes dous estaleiros, tanto Barreras como Vulcano, que estuveron, é dicir, a Xunta, no caso de Vulcano, para a compra por parte de Pemex, lle dou dos 5 millóns de euros que valeu para a compra, lle dou 2 millóns de euros, e no caso de Vulcano, pois, lóxicamente, tamén outra empresa que estuvo en concurso de acreedores, moitos cartos meteu Pimar aí, e, polo tanto, é dicir, cartos públicos, e entón entendemos o que lle vimos a pedir é que se realmente por parte da xestión privada destes dous estaleiros non se dá sacao o tema para a carga de traballo, entendemos que a Xunta de Galicia, nun sector estratégico para o país, como é o sector naval, ten que implicarse, polo tanto, participar nos consellos de administración destes dous estaleiros, non? No que respecta ao resto dos estaleiros da Ría de Vigo, no caso de Metal Ships, pois tamén leva 2 anos, aínda que o comprou os chinos, pois leva máis de 2 anos sin ningún tipo de contratación, e o que son, que é un poucos que sosteñen o emprego na Ría de Vigo en este momento, son os tres pequenos, falamos de Freire, de Armón e de Cardama, que lóxicamente con un volumen de toneladas á hora da construción de barcos moito menor, e polo tanto entendemos que tamén con moita carga de traballo, e tamén eles, é dicir, nos están trasladando que por parte da Xunta de Galicia non hai ningún tipo de axuda, nin hai ningún tipo de coordinación á hora dos traballos que teñen que levarse para que estes estaleiros volvan a ter, ou non volvan a ter, mellor dito, os problemas que tiveron na antigüedade, non? E despois, por outro lado, tamén vemos, queremos resaltar que unha vez que tamén o famoso Taslís posa a sentencia a nivel do Tribunal Europeo, pois entendemos que, bueno, por parte de Aclunaca, do propio Asime, de outras entidades, están reclamando, lóxicamente, a propia administración que queren compensación polo famoso Taslís, non? Bueno, nos entendemos que uns dos grandes que tuveron a repercusión que tuvo negativa do tema do Talis tamén foi para os traballadores, creemos que foron os máis agraviados en este tipo de situación, xa que comparamos o 2007, 2008, hasta o 2011, a perda de emprego que houve na Ría de Vigo, pois se pasou, como vos decía, pois sobre 10.000, 12.000 traballadores, os 1.000 ou 1.500 que hai na actualidade, e lóxicamente aí houve moitos traballadores que realmente perderon o seu posto de traballo, estuveron expedientes de regulación de empleo, primeiro temporales e despois definitivos ou extintivos, e tiveron unhas perdas á hora das súas cotizacións, e polo tanto, nós o que vamos a pedir á administración é que se cree un fondo de compensación, nós chamamos dese xeito a este tipo de fondo, para que todos aqueles traballadores que durante o ano 2008 ou ano 2015 sufriron todos estes expedientes de regulación de empleo e despidos, poidan, lóxicamente, non estamos pedindo cartos para que se lle subvencione ningún traballador, senón que se lle compense tanto a nivel das prestacións de desempleo, subsidios de desempleo e as propias pensións de xubilación, que poidan, por parte da administración, compensar ese tipo de perda que tiveron estes traballadores e, polo tanto, que na súa vida laboral, lóxicamente, á hora de que se xubilen, non teñan ningún tipo de merma. Estas son as peticións que llevamos facer aos grupos políticos directamente e, polo tanto, nese sentido, esperemos que, polo menos, sean receptivos e que despois elas se trasladen en iniciativas parlamentares e, polo tanto, que o sector que tan cacareado, que é un sector estratégico para o país, lóxicamente, volva a xerar empleo na Ría de Vigo como ten que ser e non nas condicións que está en este momento, non?